Antes de nada, comentar que onte a noite cenando na Casa do Crego, así a noite decíamos que sempre somos da idea de que nada sucede por casualidade, non? E que a vida é cíclica e sempre che ofrece segundas oportunidades. Creo que o feito que estemos hoxe aquí todos débese en gran medida a que aló polo ano 2006 o noso titor, profesor de agrónomo Rafa Crecente, xunto con Eloi Villada, nos deron a oportunidade de coñecer esta maravillosa terra e a súa xente. Fixeronnos unha visita guiada por Vila Quinta e Vila Verde para dar a coñecer o proxecto europeo de investigación Farland, e foi todo un descubrimento. Para mí foi a primeira vez que estuve nos Ancares. Máis adiante, Miguel seguiu cruzándose na miña vida en Ovica, na gran familia de Ovica, durante 6 anos, con Yolanda e Elba, a súa pequena. Bueno, hoxe é unha maneira de volverlles toda esa paixón que poñen cada día no seu traballo. Eloi para mí sempre foi un referente desde que fundamos a Sociedade Galega de Pastos e Forraxes con moita da xente que está hoxe aquí e aquí, efectivamente, en Quindós. E como decía onte Neus Monllor, o máis importante sempre son as persoas, porque ao final o éxito dos proxectos depende en gran medida do teimudo que sexa a xente. Aquí temos a Miguel, que é un claro exemplo deso. E non me quero entreter máis, vamos dar xa paso a él, que vai explicar a súa experiencia coa granxa Teixeiro Pistón e despois, ao final da súa intervención, poderedes preguntar calquer dúbida que teñades. Hola, escoitaseme ben? Sí. Vale. Bueno, pues nada, para empezar, quería dar as gracias a os que me invitan, a xente que financia, as entidades que financian isto. Bueno, e unhas gracias moi especiais tamén a Suso, que está por aí, e a Oliver, que andará por aí tamén dando voltas, porque fixeran isto, fixeran aquí. Explico-vos ademais porque me parece que en este caso son especiais a Oliver e a Suso, porque sei o duro que é intentar predicar en unha cousa pola que non che pagan, pola que o faz fora do teu traballo habitual, e, sobre todo, intentar facelo pois donde naciches, non? Con toda a presión de todos os teus amigos, familiares, etcétera, pois virando como... Entón, eu creo que eso que agradecerlles a eles que se atreveran a dar ese paso, vale? Ademais diso, un pouco quería empezar a presentación pois explicándovos que son un pouquiño escéptico de todas estas cousas en xeral. Na universidade dicen que son moi escéptico e moi negativo e que ainda así me meto en todos os berenjenales, non? Entón, para que sepáis por onde vai ir a presentación e ao mellor algunhas afirmacións demasiado rotundas, pois tampouco as tomedes demasiado en serio. Por outro lado, tamén decirvos que me sinto un pouquiño pequechiño despois de ver as presentacións de onte, de antonte. Claro, se esta mañá antes de ti falan José de Teixeira e Eloi, pois claro, as cousas son un pouco... Entón vou intentar contar humildemente o que eu opino despois dunhos anos intentando pegarme con isto, pero tiña aquí unha especie de advertencias, non? Primeiro unha especie de índice, non sei se o podedes ler desde aí atrás. Creo que desde a partir da segunda fila podeis empezar a ler algo, porque canto máis te achegas o cañón, peor é. Entón, aí está un pouquiño o que vos quería contar hoxe, pois as premisas das que parte a nosa granxa, cal é o ciclo productivo que utilizamos nós, como facemos a comercialización, que problemas tivemos ca fauna salvaxe, cales son, ao final, en conclusión, os problemas que temos agora na granxa a futuro, e, unha especie de conclusións un pouco xa para o sector e para a comarca, non? Sobre o que vos decía, de un pouco, quería empezar facendo unhas advertencias a modo de disclaimer, non? Como cando te baixas un programa de software que che dicen, aí o disclaimer para dicir, se isto todo sale mal, eu non teño culpa de nada, eu aquí non estive, non? Entonces,
para empezar, eu, aínda que aí Joan me subiu o rango de profesor, na universidade non son profesor, son técnico de apoio á investigación, o que significa que simplemente pois, axudas os profes e, bueno, faz algunhas cousas por aí de investigación e de dar clases tal, pero colateralmente, vale? O de gandeiro penso que tamén me ven bastante grande porque eu non vivo do gando, ni moito menos, a pesar de que o intento poñer de forma o máis profesional posible, que polo menos me den os números para que non me arruine o rapidamente, digamos, pois non son gandeiro ao uso como eu entendo que é un gandeiro, que é cando ti vives de iso, non? Entonces, cando si o mes non tes ingresos, pois a tua familia ti vades mal, non? Entonces, eso é para min ser un gandeiro de verdade. Xa sei que hai moitos matices e tal, pero bueno, eu non estou en ese caso. Entonces, certas cousas que vos vou explicar aquí, si sodes gandeiros de verdade ou si queredes ser, tedes que tomalo con ese matiz, vale? Eu non busco aínda vivir disto, solamente que me den os números para non perder cartos, que é moi distinto, vale? E despois, bueno, o de eu ou nós, non? Eu son moi personalista, ás veces digo moitas veces eu, pero realmente somos nós. Aí atrás están, bueno, a verdadeira xefa da casa, que é Yoli, e a seguinte xefa, que xa casi está mandando máis que a anterior, que é Elba a pastora, non Elba a que coñecíais estes días, outra Elba máis pequechiña, vale? Entón, bueno, elas non é broma, o sea, non solamente me axudan moito, que é certo, sino que ademais, bueno, quen está dada de alta na explotación, a pesar de que somos unha sociedade civil, o sea, é conxunta, é Yoli. O meu traballo é a full time en outro sitio, o sea, a tempo completo en outro lado, non? Eso, bueno, o que dixen, é a nosa explotación a tempo parcial, aínda así Yoli está dada de alta, pero tamén temos outras actividades económicas. É un obxectivo comercial. Queremos dicir con isto que non queremos perder cartos, queremos gañar cartos se podemos, pero non dependemos de iso para vivir, vale? E, bueno, a ventaxa diso é que nos permite experimentar un pouco e, sobre todo, non estamos arriscando máis alá do lombo, digamos, o traballo, a veces a vergoña ou a exposición pública. Non empezamos en terras, a pesar de que temos, xa vos irei explicando despois, bastante apoio familiar, en canto a que xa sabedes que todos temos algunha terra en Galicia, ou case todos, e case todos temos unha familia que ten terras, e que, como xa vos explicaron durante todas as xornadas, pois a maioría están abandonadas, desgraciadamente. Entón, non tiñamos terras, non queríamos facer grandes inversións, precisamente por isto que vos contaba antes, o modo de velo, me gustaron moito as presentacións do primeiro día, de que falaban das incorporacións o máis paulatinas e pensadas posibles e non de golpe tiras á piscina, pois tamén o mesmo. E, bueno, poño aí que non temos presas excepto pola idade, porque xa, a pesar de que empezamos por xoves agricultores fai un tempo, pois xa non somos nin tan xoves nin tan mozos como éramos daquela, e vémolo a veces diario desbrozando esas cousas, vale? Entonces tamén se cambia ás veces o modelo de explotación segundo os cabalos internos que teñas, digamos, vale? Bueno, ao contrario que en outras presentacións que xa teño feito algunha vez para a Sociedade Galega de Pastos, en algunhas outras charlas ou reunións, hoxe vou intentar dar xa uns datos máis aproximados, de tomados sempre relativos, etc., pero falando un poquinho xa de rendementos, de produción, porque outras veces íbamos máis de por que empezas, porque un urbanito se ven para Lugo, de Lugo para Becerrea, bueno, ese tipo de cousas, non? Os porqués. Hoxe vamos a dar xa un poquinho máis datos. Entón, bueno, esas son as advertencias. Despois un pouco as premisas de como está montada a nosa explotación e por qué. A veces escolles cousas simplemente porque che gustan, non porque o mercado as dice así ou porque as condicións as dice así, vale? Eso é un pouco o que decía tamén Charlie, de que a veces o de ser tozudo axudache, non? Entonces, bueno, as nosas premisas era viñámonos para Becerrea, empezamos a vivir ali, viñámonos para Becerrea porque nos gustaba, porque o entorno é, o meu modo de ver, maravilloso, unha das mellores cosas que tiña cando traballaba en Lugo, cando antes do Covid, que iba todos os días a Lugo, era sair polas mañás de Becerrea pola autovía e ver esas imaxes moi parecidas ás que Oliver grabou na súa película, cando ao principio salen sobre os viaductos e a néboa e todo eso. Eso podelo ver casi todas as mañás se vas traballar de Becerrea para Lugo, non? Falta a parte máis alta aínda, pero digamos que ves esa paisaxe e eso, queiras que non, se tes un traballo de oficina de moitas horas ao día, pois axúdache moito salir pola mañá vendo esa paisaxe, non vendo o típico semáforo de Lugo, vale? Entón viñámonos para aquí, xa que nos viñamos para este territorio, queríamos devolverlle algo a este territorio,
e o que queríamos era pois, facer cousas de xestión do territorio, vale? Traballar un pouco co territorio. E planteámonos non entrar en competencia cos gandeiros profesionais pola terra porque, bueno, eles son profesionais e nós non o éramos, vale? Ainda que teñamos as maiores iniciativas, as mellores ideas, as mellores ganas de poñelo, pois non somos profesionais, entón non queríamos competir sobre todo coa gandería de vaca, que é o que máis abunda de carne en Ancares, vale? Entón, centrámonos nun animal que era escaso, a pesar de que todas as teorías dicen que deberíamos usalo máis aquí nos Ancares. Centrámonos en parcelas agrícolas abandonadas, as típicos prados que xa a xente non pode pastar ou que non teñen forma de alugalos ou que non son rentables, etc. E monte arborado ou non, no arborado o que buscábamos era un control do mato, o sea, alimento para os nosos animais e control do mato por debaixo. E no non arborado, simplemente, pois, aproveitar o mato, vale? E intentar convertilo a pastizal en caso de poder. Aquí poño, bueno, uso os términos ingleses porque a veces se ven por aí. Hands-free significa manos libres, o sea, ti non lle toques ao gando, vale? Eso é un pouco o ideal, o utópico, vale? O que queremos facer é utilizar un sistema de animais e de xestión deses animais que ti teñas que estar o menos posible encima dele, vale? Eso lévate ao extensivo puro, ou seja, que os animais estén fora sempre, non ter que gardalos, por exemplo. Ese é o que significa hands-free, que non tens que coller o bicho e metelo dentro da corte, que non tens que agarralo e arreglarlle os pés, os cascos, porque están podridos ou polo que sexa, sino que sexa un animal que un pouco como un corzo do monte, vale? Eu sempre fago a comparativa entre os corzos e as cabras, o sea, un corzo, de feito o nome científico, que me corrixa aí Eloi, capreolus, ou seja, é unha cabra en pequeniña, vale? Entonces, bueno, cando os ves por aí están bastante sanos, excepto cando os veo o bicho este da nariz. Entonces, pues algo así. Eso permítenos que non haxa esa necesidade de cuidar o animal todos os días, de facerlle algo todos os días, pois os horarios flexibles, vale? Traballamos, xa vos lo digo agora, para que se vos quiten os romanticismos, moitas horas ao día, vale? Sumando as horas do traballo de verdade e do traballo de tal, moitas horas ao día, pero podemos escollernos a que horas traballamos esas horas, vale? O sea, podemos escoller o noso horario. Podemos hoxe non ir traballar e mañá traballar toda a noite, vale? Como dice, bueno, meu cuñado, que aquí os que sodes da zona o coñecéis, Luís, co farolillo na cabeza, vale? Como se fóramos mineros. Pois, bueno, a veces toca iso. Buscamos low tech, quere dicir, non queremos meternos nin en grandes inversións, nin en grandes tecnoloxías, vale? Aquí poño por contra de formación profesional, porque eu traballo con tecnoloxía, en teoría con, bueno, cosas moi tecnolóxicas, LIDAR, drones, cosas moi tecnolóxicas que é certo que ahora mismo pois, hai un avance en iso e están cada vez máis cerca do gandeiro, pero aínda, porque as coñezo moi de cerca, ao mellor quizás lle vexo máis aínda os defectos, e aínda non estou convencido de que sexan totalmente aplicables, sobre todo por economía, en explotacións moi pequeniñas e con moi pouco marxe de rendemento. Vale, entonces, eso é un poquinho o que intentamos facer. E con eso que me refiro é que, pois, por exemplo, non utilizamos localizadores do gando, non utilizamos, pois non sei, cosas moi tecnolóxicas, vale? O máis tecnolóxico que intentamos o que usamos pois, é o móvil, ou a desbrozadora a Stihl de toda a vida de gasolina, ese tipo de cousiñas, vale? Non fomos a unha orientación productiva de leite, por un lado, por cultura, porque nos Ancares non hai tradición de ordeño de cabras, o sea, había tradición de ordeño de cabras, pero para autoconsumo, non para unha produción, e tamén por traballo, porque eso significa ordeñar todos os días e queremos evitar esa carga que supón, vale? Se ao mellor fóramos profesionais e tuveramos que realmente ganarnos as pelas, pois ao mellor incluso buscábamos esa posibilidade, ¿no? Entonces, de momento, eso o deixamos como unha forma demasiado complicada xa de complicarnos. Grass feed. Grass feed significa solo pasto, alimentado o animal con solo o pasto de fora, vale? Por qué? Porque creemos no natural. Aquí tamén hai que dicilo, porque antes vimos os exemplos de Kiko e de Joan, que son dúas persoas, pois, bueno, referentes no sector e que montaron tamén explotacións así. Entón, vimos que se eles podían, bueno, aquí sempre tiranos moito, ou polo menos tirame moito xen ese malo que temos os gandeiros, non? O outro fai, porque non vou facer eu, ese tipo de cousas, non? Que sepáis que funciona, vale? Funciona tanto o de poñerte retos dese tipo como o de grass feed.
E tamén por outra cousa moi importante que poño aí ao final é que non creemos na rentabilidade de suplementar o gando, vale? Sobre todo este tipo de gando que ten un marxe moi pequeno, vale? Ainda estamos vendo hoxe en día co leite que supónse unha alta rentabilidade, unha alta tecnificación, pero en canto che suben a soja, pois claro, os marxes xa non dan, non? Entón, nunha cabra de carne, pois imaginados o que pasaría, vale? Entón, agora aquí, bueno, non sei por que non se está vendo a parte de arriba da presentación, deixademe un momentín. Bueno, ao mellor tamén houve algún fallo. Aquí agora o que vos quería empezar a falar é do ciclo productivo da explotación, vale? Sí. Sí. Ahora. Entón, o ciclo productivo casi vos vou explicar co exemplo que fixemos en Vilela, porque en Vilela estuvemos traballando un ano con eles. Entón, bueno, Suso ao mellor explicaron ou explicades despois ou falamos despois. Suso e Oliver nos contactaron para decir, no, mira, nosotros queremos aprender a manexar as cabras como vos, porque nos falaron de vos, etc. Entón, o que fixemos, bueno, pues, planteamos vos un ano enteiro, en ese ano enteiro vades vendo as fases todas, vale? Entón, volvo a explicar un poquinho así, porque así tamén podeis ver as zonas polas que se traballou, que son as zonas as que vos achegades ao pobo, ahora, e as podeis ver ao lado. Entón, nos empezamos o ciclo con unha parcela e unha instalación nesa parcela, vale? Entón, primeiro, contacto cos propietarios, no caso de Suso e de Oliver, eles contactaron con nós, entón nos imos ver a parcela e vemos ver que se pode facer e como se pode facer, vale? Noutros casos é ao revés, nos temos que andar detrás dos propietarios para que nos deixen a parcela. Por desgracia, o minifundio aquí é tal que para xuntar unha hectárea tens que falar con 7 ou 8 propietarios, nos casos ás veces vos, nos malos xa non che digo. Entón, ás veces tens que andar falando co propietario do medio, que che dice que sí que el xa deixa, pero do lado non xa vai deixar porque é malísimo. Falas co do lado e dices, sí, non hai ningún problema, pero o anterior non xa vai deixar. Entón, tens que ter un período aí de negociación con eles, vale? A veces hai un que de verdade non xa deixa no medio, entón tens que cerrala evitando esa parcela, evitando no peche perimetral, no que ti me preguntabas, evitando esa parcela do medio, e 2 anos despois, ou un ano despois, ou 6 meses, depende do rápido que sexa o señor en convencerse, volve a deixar a parcela. E dixe, ahora sí que me interesa porque estás funcionando moi ben e tal. Entón eu digo, ahora, maldita sea, que teño que volver a desfacer o peche e volver a cerrar. Vale, entón, digamos que esa parte primeira é importante porque condicionache moito o que facemos é un peche electrificado da finca, vale? Nos peches, o mencionarei despois, tivemos moita evolución porque depende moito do que saibas e do tamaño de explotación que teñas, vale? Ahora mismo, os peches que estamos utilizando é os que vedes aquí en Vilela, vale? Estacas de ferro, ailladores destes que se arroscan á estaca e 4 fíos, vale? Iso é unha cousa que sobre os peches non vou falar moito máis, despois ás tarde hai visitas á explotación, se temos ocasión os vemos, porque dá para o curso, bueno, un curso daba casi para unha tese, o dos peches, entón non vou falar moito máis, tío. Claro. Sí, esa é unha das cousas polas que usamos os 4 fíos, porque é moito máis barato que a malla electrificada, vale? Ten outros problemas, pero é moito máis barato. Despois, unha vez que tes a finca pechada, tes que buscar que haxa comida, bueno, comida xa terías que buscar antes, vale? Pero os puxen xuntos porque parecen cousas moi básicas, non? Que haxa comida dentro da parcela, vale? É importante que haxa comida dentro da parcela porque cando non hai comida podes poñer un peche de bloques de formigón que a cabra vai ou saltar ou furalos ou que sexa, ou comerte a ti, pero se non hai comida o peche non funciona, vale? Entonces, sei que son cosas moi simples, moi básicas, pero tedes que son as que realmente despois fallan, vale? A auga que as cabras non é tan importante, pero teñen que ter auga limpa, vale? Non consumen unha gran cantidade, pero sí que as necesitan. Nosotros, pois para que vos fagáis unha referencia, os típicos bidóns destes de 1000 litros blancos que vedes por aí en todos os bebedeiros, pois no verán, cando fai moito calor, poden aguantar incluso casi unha semana un rebaño de 80, 100 cabras, vale? Que pasa? Que ao mellor se veñen 5 días de calor seguidos e funcionan un pouco como os dromedarios, che vacían o tanque en un día ou 2, parece que collen algo de reservas e despois en varias semanas siguen consumindo menos, vale? Bueno, protección, con protección refírome a protección de abrigo, o sea, que haxa algún tipo de abrigo. Eloi decía
un piñeiro silvestre, algún árbore con copa. Nos probamos bastantes sistemas e ao final quedámonos con algún tipo de lona ou de cobertizo, pendello, chamadelle como que irades, vale? Aí visteis algúns colgados, os nosos son máis complexos que os que houve aquí, porque aquí houve solo 10 animais. Nos cando temos rebaños de 80, pois xa entenden a ser arcos destes con estilo invernadoiro, para que vos fagades unha idea, vale? Pero se queréis ter, ademais de un uso para a xestión do monte, para limpar, se queréis ter produción, eu recomendo algún tipo de cobertizo, máis que as árbores, vale? Discutía ainda onte con Joan que se podría mellor digamos, seleccionar o animal para que sexa máis resistente á auga, que é un animal que lle costa bastante porque é un animal do desierto realmente, pero eu creo que iría en contra da produción, o sea, seleccionarías animais moi rústicos pero demasiado pouco productivos para o que nos queremos. Unha vez feito eso, introducimos o rebaño de femias, vale? Aquí o que manda é o rebaño das femias, vale? É o que tes que coidar e o que tes que atender, vale? Por certo, as femias non cheiran, vale? Excepto que non lles limpes, que as fagas estar sempre encima do esterco. Os que cheiran os que cheiramos somos os machos, digamos. Entón, os que cheiran son os machos. Eso tedes que telo en conta, por exemplo, se estades cerca das casas, que se vos queréis levar ben cos veciños e ter unha boa imaxe, se levais as femias cos cabritiños están encantados, pero se levais os machos, sobre todo como sexan en época de celo, vades ter mala fama, digamos, vale? E despois temos que ter en conta a época da monta, vale? Na época da monta cruzas os dous. Nosotros temos partos controlados, por qué? Porque queremos concentrar o tempo do parto, que é o máis difícil, en moi pouco tempo para, pois, como facemos algún ano, pedir unha semana de vacacións, estar ali a pie de cañón, como se suele decir, todo o tempo, vale? Entón, para iso que queremos é que os partos sexan moi concentrados. Nosotros, a paridade deste ano, por exemplo, non sei, pero o 90% dos cabritos naceron en 15 días, vale? Con eso que fai que esos 15 días son intensos, pero despois lévalos todos uniformizados, que tamén che axuda para a venda, e todas as tarefas van todas iguais, porque se tes un cabrito que un día tes que dar de mamar, pero xa tes outro que xa é casi do tamaño do castrón, que tes que apartar da nai ou ca palo, etc., pois é complicado, vale? Dificulta che manexo. Esa época da monta é importante, fomos... Vale, entón vou ir moito máis rápido. Perdoade que me líe tanto. Parcela instalación, vale. Vou non facer así xa bastante máis rápido. Entraríamos na fase de pastoreo, vale? A fase de partos, o que che dice, a fase de monta, o que che dice é cando van parir as cabras. Normalmente nosotros facemos a monta en outubro, vale? Intentamos varias fechas, pero a que mellor nos foi outubro porque paren en primavera e véndelos no verán, vale? Como facemos o pastoreo? Un rotacional adaptado, e chamo eu, porque non é o rotacional que estudias na escola de forestales, senón que é máis parecido ao rotacional que usaban nosos pais, que era metían o gando nunha parcela, cando se acaba a erva ou vían eles que non estaba eso, moven para outra parcela, deixan descansar esa, e fano en función do tamaño do rebaño, de como é de boa a parcela, non siguen ese esquema rígido de vounos ter unha semana en cada parcela, hasta que a erva sexa así, hasta que tal, senón que adáptanse o que hai, vale? Aí poñemos uns datos, nosotros utilizamos unha carga media anual de sobre 5 cabezas hectáreas, sempre fomos digamos, combinando zonas boas e malas, entón temos unha carga un mellor un poquinho máis alta da que falaba Loi. A carga instantánea é moi importante. Sí. Claro. Entón, a instantánea é un punto moi importante. Eu orientativamente utilizaría 20, é o que me está dando un pouco bon resultado, pero é unha das que condiciona bastante. Se metes moito, limpa moi ben, perdón. En canto tempo. Aí ese é o quiz. Ese é o quiz. Depende do tamaño da parcela. Vale, entón, para daros unha idea, pois un rebaño, o que decíais algún de vos antes, un rebaño de, poño de 100 cabezas, se che ventila 2, 3 hectáreas, 4 hectáreas, dependendo da calidade da parcela, en unha semana. Vale, nosotros intentamos casi sempre intentar chegar á semana. Entonces, a veces non o conseguimos, e aí é o quiz. Porque se varías eses parámetros de carga, tempo que está o gando nela, etc., encontraste facendo rotacións todos os días, ou todas as semanas é demasiado. Vale.
Entón, aí é o que falo do Tetris ese de carga, tamaño de rebaño, tamaño de finca, etc. Bueno, o que vos poñía antes, refuxio no inverno, etc. Sanidade, facemos 2 desparasitacións anuais das femias, os machos prácticamente non os desparasitamos, excepto que vexamos que realmente están moi mal, e é por un tema de selección xenética, vale? Queremos que os machos transmitan a rusticidade, digamos. As femias, en cambio, cuidámolas máis porque son as que producen, vale? Bueno, despois, a parte deso, facemos a tema todo de sanidade de enfermedades infecciosas, que cando vos metáis no mundillo tamén é un tema importante, sobre todo se queréis facer despois feiras, vendas de recría, etc. E traballámoslo coa ADS Velar, vale, que son os veterinarios da asociación. E últimamente metemos cabalos como especie complementaria do pastoreo. Sabedes o que falabais antes, a cabra pace moi alto, deixa bastante... A maioría de xente dice que a cabra non lle gusta a erva. A cabra encanta a erva, se é a puntiña verde da erva da primavera, vale? Entón, que pasa? Que en canto a erva se fai gorda, se fai toro, a cabra non a quere, porque che dice, aí non hai alimento, eu paso, vale? Entón, o cabalo ten a capacidade de esa erva comela, dá igual como sexa, dura, blanda, se son cabalos de monte, entón limpianche e volve a brotar a erva, e esa erva sí que detrás a cabra pace moi ben. Nosotros normalmente facemos o revés, o que facemos é, primeiro vai o rebaño principal das femias, pasa, o que sobra o aproveitan os castróns, porque lles toca ir de últimos, digamos, de repasando, e os cabalos, vale? Os castróns, porque solen chegar máis alto que as femias tamén, son máis desbrozadores, digamos, se hai mato moi alto, o que dicía antes Suso, e os cabalos xa porque comen a erva, non? Despois o tema da parideira, vale? O da parideira é outra das cousas que ao mellor nos diferencia de outro tipo de explotacións. Nosotros a parideira facémola concentrada, o sea, 15 días, facémola non prado, aquí sí que falo de prado e non de monte, pola facilidade de encontrar os cabritos cando están. Non a facemos no interior, eso nos distingue bastante de outras explotacións. Había xente que nos decía que non, que morrían todos, que é imposible, que etc. Hai que probar hasta que che sale, hasta que sabes facelo, entonces non tes problema. Que solemos facer? Pois vamos ao prado, normalmente pola tarde, se a Yoli está ese día na casa, pois vai pola mañá cedo, pola mediodía, pola tarde, quedas ali, faite ir de noite, bueno, ese tipo de cousas, non? Por eso ás veces tamén funcionan as cousas. Entonces, normalmente vas pola tarde e miras os cabritos que naceron en ese momento e controlas que estén ao lado da nai, que non estén perdidos, etc. Vale. Normalmente é o único apoio que tes. Se nese día os controlas e funcionan, o resto dos días xa non tes que axudarles, vale? Aí falo tamén o que lle chamo aí a atención é que a cría este a canai, que non haxa fauna salvaxe. Algún ano tuvemos problemas de zorro, vale? Entón tuvemos que facer uns pequenos corros onde o zorro non entrara porque se estaban por ali perdidos si os collía. Ou outros animais da explotación. Aquí os outros animais, agora falo tamén dos cabalos, que hasta ahora nunca probamos a mezclalos porque creo que podría ser un desastre. Na perideira estou falando, pero sobre todo os mastíns, vale? Mastíns ou outros animais que teñas pola casa. Evidentemente, aínda que son mastíns, no parto pois é un momento moi tenso. A cabra está parindo, está nerviosa, hai sangue, hai líquidos, hai moitas cousas que teñen que ser animais. Nosotros non nos fiamos de todos os mastíns, ni moito menos para facelo. Teñen que ser animais que xa teñan demostrado outros anos que valen para facer a parideira, vale? Incluso ás veces os que valen, como anécdota, perdona que me siga pasando do tempo, incluso ás veces os que valen son tan cariñosos cos cabritos que non deixan acercar as nais, sobre todo as máis tímidas, ao cabrito, vale? E non é porque che vayan comer, nin que o vayan lamber, nin nada, simplemente porque eles queren cuidalos, se poñen ali, a nai, sobre todo se nova ou se tímida, pois non deixa, vale? Bueno, poño aí unhas tasas que eu creo que están bastante ben para a orden para o que se ven de medias explotacións en España. Evidentemente, se queréis intensificar, podéis melloralas, pero considero que se chegáis a elas, podéis pensar que está bastante ben, vale? O sea, que cada animal teña 1,5 cabritos, quere decir que unha cabra teña 2 e a outra teña 1, e así todos de medio, vale? Non que nazca o cabrito partido polo medio. 90% de fertilidade, que 90% das cabras que puñeches o macho che parian, máis ou menos, e que despois do parto, hasta que os crías, que non che fallen máis do 10% dos cabritos, vale? Se facéis eso, pódese facer. Non é demasiado traballo, hai que estar atentos, pero non é demasiado traballo, é simplemente sabelo facer, vale? A comercialización. Vale. Entonces, a nosa comercialización probamos de varios sistemas. Ao final, nosotros sacamos todo a particulares. Bueno, na comercialización aquí sempre teño a broma, sobre todo cos amigos, e aquí xa casi nos consideramos despois de 3 días todos amigos.
que eu o que fixen foi facerme cunha máquina que se chama Yoli do pistón, vale? Entonces, se tedes a Yoli, podes vender o que queirais, vale? Se non, pois, hai que curralo algo máis. Entonces, nosotros facemos toda a venta a particulares porque Yoli vende moi ben, ten esa facilidade. Facemos todo en matadoiro, eso ao principio non o dábamos feito, ahora facemos todo en matadoiro. Como facemos todo en matadoiro? Pois xuntamos grupos de 10 animais, levámolos nun transporte conxunto, para iso convencemos a 10 persoas que consuman o cabrito pois, na mesma semana ou nos mesmos días. Vale. Todo facemos transporte en frío e ca opción de despiezado. Despiezado sería na casa, pero podemos servir despiezado para os clientes. O transporte en frío facémolo homologado. E como fixemos para facer iso sin arruinarnos? Pois compramos un contenedor isotérmico, cubrimos un montón de papeles, pero son papeles, e por máis ou menos o que che costa o contenedor son 400 euros, pois ti sirves no teu coche, no maletero, que che colle doblando os asientos, pois os canales de cabrito en frío polas casas. Vale. Tes un registro sanitario, por suposto, e unha serie de cosas. Pero ese tipo de cosas a veces nos poñen moito medo, é como o tema de ser transportista, vale? É realmente cubrir unha serie de papéis, e unhas tasas que ás veces son moi pequeniñas. Vale? Despois, vendemos casi todo os machos, e casi non vendemos nada de femias, porque a femia vai todo para recría, porque ten un precio moito maior. Ahora mesmo estamos traballando con razas puras, esa é un pouco a ventaxa. Entón, a femia vendémola para recría. Vale? A venda hai que traballala, nosotros facemos moitas cousas, unha das cousas é esta presentación gardeina na carpeta que pon comercialización, para que vos fadades unha idea. Sei que non me vai dar cabritos, pero sei que sona a marca, digamos, e alguén te pode chamar. Ao final tes que depender de alguén como Yoli que no boca a boca e no día a día faga igual a venta. Eso que me refiro con traballala, vale? Sí. Sí. Imos sumando, non é que os teñamos fixos, é que o que che compran a vez sole repetir. Bueno, vos che podo despois contar moitas anécdotas, pero vou un poquinho xusto de tempo. Despois, cada explotación é un mundo, eso é certo, o sea, a nosa explotación funciona así porque ahora mesmo temos poucos animais, porque Yoli e eu vimos de familias gandeiras, porque estamos nunha zona que nos coñecen, por unha serie de cousas, vale? Pero hai outras explotacións nos que o mellor, pois funciona mellor sacalo a matadoiros, funciona mellor a comerciantes, a tratantes, a carnicerías. Eu probei todos os sistemas. A verdade é que en caprino é moi difícil, en cabrún, é moi difícil sacalo a tratantes. Se non queréis, vamos, arruinarvos e que se rían de vos, encima. Entón, despois outra cosa que comento aquí é que moitas explotacións, a maioría das explotacións de cabras que coñecedes, pois van dicir que non teñen moito problema para vender os cabritos. Vale? Non teñen moito problema porque non os venden. Si eu encontrei explotacións nas que ano tras ano lle preguntaba ao señor, porque eu compraba as cabras cando empezamos, lle preguntaba ano tras ano ao señor canto valían os cabritos. 100 euros, aí, cóllelo e lévalo, sin matar e sin nada. Pero vendio, sí, vendos a ese precio. Vale. Volvió ao ano seguinte, estaban ali os mesmos cabritos. E dicía, canto vende? A 100 euros, así, se os queres ben e se non deixalos. Entón os cabritos ali, claro, había algún que lle dicía que sí os levaba, pero non si te planteas unha cousa comercial non podes estar así, tens que sacalos en un mes, en 2, non que sexa. Entón aquí o que poño é que moitas explotacións non teñen problema, pero o sector si ten un problema grave de comercialización. Vale? O problema grave e diferencial ca ovella, co xato, que estéis acostumbrados, ou incluso co cabalo, que tamén está aí nunha situación parecida, é que non tes acceso a cadeas de comercialización. O sea, a cadea clásica de comercialización de venta a tratante, ou tratante a unha carnicería, etc., non che ven polos cabritos. Vale? Sí, eu creo que podemos chegar. A fauna salvaxe. Iba vos explicar os ataques aquí con unha foto no territorio e tal, pero como se ve bastante mal pola luz que temos e tal, vos los conto. Nosotros só levamos desde o 2013, xa me perdín os anos, creo que son 8, non? Desde o 2013 e tivemos 2 ataques de lobo. Vale? Os 2 ataques, curiosamente, cerca de Becerrea. Se viñestes hacia aquí, sabéis que baixades pola autovía, Becerrea está a man dereita, a man esquerda hai unha parcela nosa, e nesa zona tivemos ataques. É unha pena que non se vexan as fotos, porque nosotros tivemos as cabras cerca de Piornedo, en Moreira, tivémolas en San Martín das Cañadas, tivémolas en Frión, no Monte Carballo, tivémolas en Castroverde, xa somos moi nómadas hasta agora. Vale? Entón, a maioría, houve varios sitios que cando antes de que fóramos nas cabras era a Lobeira. San Martín das Cañadas chamaban a Lobeira, a zona onde San Martín das Cañadas está aquí en Cervantes,
onde se sube para Doiras, para Costelo de Doiras. Bueno, en Moreira tamén había ataques. Aquí, de feito, houve ataques fai pouco, creo que en Cerredo. Nosotros no ano que estuvemos non tuvemos perdas de animais. Entón, o lobo, bueno, tes ataques, pero curiosamente os ataques estuvémonos ao lado da casa, digamos. Vale? O sea, non é unha cousa de ir para unha zona de moito lobo, vas ter moito ataque, vas para unha zona que pensas que non hai lobo e non tes ataques. Vale? Entón, estuvemos dous. Como solucionamos? Pois con mastíns e con balado eléctrico, ou seja, con peches e con mastíns. Os mastíns, para min é o factor máis importante. O balado axuda moito, que sexa electrificado o peche axuda moito co lobo. Vale? Hai outras variables. Aquí falo de que, por exemplo, depende da presión de caza que haxa. Vale. Todos sabemos, ainda que non se pode decir, que ás veces nas batidas pois cae un lobo. Vale. En sitios onde eso ocorre con máis frecuencia, pois tes menos lobo. Tamén depende de que outros alimentos teña o lobo. Se o lobo ten unhas ovellas moi fáciles ali ao lado, non se vai ir as cabras que están difíciles. Vale. Pero, no momento que haxa moito lobo e todos estemos moi protegidos, o lobo vai seguir comendo. Vale. Entonces, a protección sempre é relativa, é como cando che entran a roubar na casa. Tú podes poñer unhas medidas, pero se están moi empeñados en entrar, que pasa? Que se ao lado hai unha casa desprotexida, pois van a ir á casa desprotexida antes. Vale. Entón, eu resumiría por... porque non falei abondo dos mastíns, teño algunha foto por aí. Nosotros mastíns para 100, poñade 100 cabras, chegamos a 150, ahora queremos baixar a 75, andamos por aí, rondando as 100. A día de hoxe creo que temos, correxídeme ali as jefas, 7 mastíns, 7, depende se contas os pequeniños, os grandes, os medianos, vale. Eso é moitos custos, vale. Non só custes de darlles de comer, non só custes de compralos. Suso vos pode contar as aventuras que tuvemos con mastíns, vale. O mastín, para crialo, fan falta 2 anos, para que traballe ben 3, ponlle, que te fíes del nunha parideira e que digas este tal, 4 ou 5, vale. Entón, eso son moito tempo de esforzo. Ninguén che vai a regalar un mastín bon. Ninguén che vai a vender un mastín bon. Pode che vender moi caro, pero se é bon, vais a quedar con el. Vale? Entón, o dos mastíns é un gran custo que ninguén nos está asumindo. Estamos asumindo a explotación. Entón, que funcionan, por suposto. Eu, sin mastíns, non traballaría. Vale? Entón, bueno, aí xa para que poida estar tranquilo, Charlie, vou a falarvos un pouquiño das principais problemas que encontro eu na nosa explotación. Entón, a primeira para min sigue sendo a mesma. O sea, se eu, como creo que era no vídeo que lle decíais á xente da Carqueixa, non, cerrade os ollos e que pediríades, como verías o futuro? Pois, para min o principal problema e o que pediría que se solucionaría sería ordenación e xestión da terra. Vale? Me facía gracia antes Eloi, cando decía, gracia con cariño, non vayáis pensar, cando decía, bueno, olvidadeus de que veña a concentración parcelaria, isto hai que, témolo que ir amañando nós. Eu estou de acordo, a mellor non ven, nós deberíamos ir amañando, pero eu tamén lles diría a nosa administración, olvidadevos de que teñades paga extra este ano, tedes que ir amañando vos por aí, vale? Porque hai certas responsabilidades que son do traballo de cada un, non? Entón este, para min, é un traballo que non nos compete aos gandeiros só. É un problema que temos que solucionar a un nivel legislativo nos que os gandeiros non estamos. Non? Entón, para min, ese é o principal problema. O minifundio, o sea, que xa o temos, eu chamo aquí a mini resolución porque a nosa administración non nos resolve nada. Nos conta cousas, pero non nos resolve ese problema. Vale? Ese para min é o gran problema. Despois, o segundo problema para min sería o tema da comercialización en cadeas de consumo a ampla escala. A venda directa é obrigada, porque non tes outra canle a donde ir, vale? Entón, está moi ben, a min gusta a venda directa, pero se quixera vivir delas e quixera poñer 400 cabras, 1000 cabras, dependendo, porque eso tamén é moi relativo. Si con 300 vives, sí, home, vivir vives, pero vives como nun soldiño ali na gasolinera, pois ao mellor non. Entón, temos que ir pensando en que se queremos vivir, pois temos que ter 300, 400, etc. Territorio temos para iso, pasto temos, coñecementos temos, funcionar funciona. Que nos falta? Que podamos sacar o produto. E claro, se tes 400 cabritos para sacar, ou 500, xa a venda directa é un pouco máis complicada. Vale. O restaurante? Non. Podes, o sea, é unha vía e todas as vías axudan. Eu sempre digo ahora que non, e seguro que se ven
por aí do restaurante lle digo, pues, temos que probar, temos que... Pero porque teño ese gen averiado na cabeza de que hai que probar todo e tal, pero non. En principio xa intentamos, é moi difícil. Vale. Unhas das características do restaurante, que, o sea, se o montas ti, aínda. Pero se non, o restaurante que che vai pedir, sobre todo o restaurante que queira, por un lado, vai buscar moito canal, digamos, pois máis opaco, de buscar por aí cabritos do outro lado e tal, porque ele é un negocio como calquer outro. Ou vai ser un restaurante máis de autor, donde o que che vai querer é pois, os pescozos de 20 cabritos, a paletilla de 30 cabritos, pero o resto vas ter que colocalo ti igual. É certo que aos amigos lles podes colocar un cabrito que lle falte media paletilla ou unha paletilla, ou que lle falte... Non solen ser, a veces ni siquiera son as partes máis boas, pero si ti queres vender máis de outra forma, pues, tens que ser con canal completa ou con uns despieces máis lóxicos. Digamos que eu penso que eso que é difícil. Vale? Evidentemente, o que vos puñía antes, cada explotación é un mundo. Vale? Vosotros na Carqueixa conseguistes un contrato co comedor de Inditex, por exemplo, que se podría asimilar a un tipo de restaurante especial, que, bueno, tedes esa capacidade, digamos, sodes moitos socios, hai unha cooperativa detrás, hai unha imaxe, hai moitas cousas, vale? Pero unha pequena explotación de cabrún, vale? Despois falamos dos tamaños, se queréis. Eu ainda non vexo a venda a restaurante como unha saída real. E pois o último, sí. Non é que sea enviable, é un pouco que poñía antes. A venda tes que traballala, entonces a venda directa está moi ben, a min gústame, pero tens que pensar que che vai consumir un tempo, vale? Ese tempo a veces non o tes físicamente na explotación. Por exemplo, na nosa explotación, pues, bueno, somos tres, eu conto sempre 3, se vos fixades. E intentamos que haxa o menos man de obra posible, entón quedaría xa algo máis de tempo para a venda, pero un posto na plaza é un traballo largo. E despois o último problema, eu poño aquí o lobo, porque rapidamente identificamos todo o que significa o lobo, vale? Pero moito menos non me meto co lobo, co bicho, vale? A min o bicho, de feito, eu son en... Como? Non é que sexa pecado, é que eu estou super orgulloso de ter lobo, tiña grandes discusións con meu pai cando eran os programas de Félix Rodríguez de la Fuente de o lobo e tal, que ele decía maico parío e tal, non sei que, e eu decía, home, pero se é bonito, non sei que, a min unha das experiencias máis maravillosas que podes ter na natureza é encontrarte con un lobo de frente ou correndo, ou como fai ele, non? Que pasa? Que todo ten o seu tamaño, digamos, entonces claro, aí estamos. Entón, eu o que falo é pero digamos que eu fixadevos que eu puxen no terceiro problema. Para mí non é o principal problema, vale? É un problema que colma o vaso moitas veces, porque é un problema que cando chega che fai unha desfeita. Entón, se xa estás apurado, se xa vas moi xusto de traballo, de cartos, etc., chega o lobo e aquelo xa reventas, vale? Pero eu penso que aí o que a idea que quero trasladar é que a hipocresía é a falta de compensación axeitada dos custos de conservación, porque o lobo pásanos, pero o estamos vendo cas carballeiras, ou estamos vendo con moitas outras cousas do medio ambiente. Ou seja, porque un señor que plantou eucaliptos na Coruña desde fai 30 anos ou 40, o leva plantando, cortando, non sei, moitos tempo, pode seguir cortando e plantando, e porque un señor que conservou aquí as carballeiras non pode gañar os cartos que gañou o outro xa gañou bastante, vale? Eu non estou en contra da carballeira, pero alguén terá que compensar esa diferencia de que un o dá todo a... Eu penso que non todos temos que ser heróis, nin todos temos que ser voluntarios para a sociedade, vale? Entón, é un pouco a miña opinión, con eso non quero convencer a ninguén. E despois poñería en cuarto, non moi atrás, ou seja, puxeno en cuarto porque realmente penso que é esa orde, pero é bastante máis importante do que parece a falta de coñecemento e investigación, vale? Como eliminamos o fento, como eliminamos as ortigas nas zonas máis abonadas, máis ricas, como facemos moitas cousas que aínda non sabemos como facer, vale? E tamén a falta de experiencia. Nosotros cometemos moitos erros, se queréis despois no debate falamos deles, temos o que eu chamo retiradas estratégicas. Hai zonas nas que non funcionamos. Antes Rosa falaba de zonas de uceira,
Vale, nosotros, o Buceiras, a de San Martín de Cañadas, foi un dos casos nos que non funcionou. Nos tuvemos que retirar, vale. Entón, por qué? Por eso, o mellor porque non sabíamos, que non tiñamos bastante experiencia, ou porque, bueno, non funcionou, vale. Entonces, eu penso que a transmisión diso tamén é importante. Non, de feito morrían. Pero, bueno, eso é o que vos falaba de que tamén cada explotación é un mundo. Mellor falas con José e che dice, non, pero é que claro, non as podes deixar ali día e noite. O mellor as tens que levar de paseo e pasalas de paso por un prado ali ou por unhos arredores que coman unhas silvas de paso, entón xa che aguantan. Pero o mellor a explotación de José o facía ou pode facer e a miña non o facía. Que pasa? Que eu cando empecé non sabía iso e me metín ali de cabeza e claro, cando vin morrer bichos e non sabía de por que eran, volvín a repasar todos os papéis. Sí, pois o mellor hai taninos, o mellor hai baixa porcentaxe de proteína, o mellor hai tal, o mellor hai cual. Entón, dices, vale. Entón, ese tipo de cousas, o sea, non é solamente ter o coñecemento. Fixadevos que eu estou falando de unha persona que, en teoría, eu debería ter acceso a artigos científicos, a coñecemento, a profesores da universidade, etc. Vale. A veces tamén é transmitir esas experiencias, non é solamente a investigación. Bueno, entonces, como conclusións para o sector e para a zona, vale? Tranquilo que son 3. Penso que é moi útil e que é casi imprescindible para o control de biomasa. Tuvemos bastantes experiencias ali, precisamente en Cañadas. Pedíramos ao final unha queima prescrita porque víamos que non podíamos co tema da uceira. E os propios axentes nos decían que non ardía como querían eles. O sea, non ardía porque as cabras xa anduveran por debaixo. A pesar de que non a comeran, romperan, digamos, o mantillo este de folla seca da uz que está por encima do chan e que é o que realmente prende o lume, vale? Entón, os axentes ao final tuveron que arriscarse e prender ladeira arriba, o cal casi nunca fan, porque a queima controlada, que supón que ten que ser ladeira abaixo, non funcionaba porque xa as cabras fixeran certo traballo, vale? E non vayas pensar que era un día de choiva, era un día de calor. Penso que tamén que para producir alimento de calidade é barato, ou seja, as dúas cousas. Pensade que un cabrito pode andar polos 12 euros kilo, 16 euros kilo, como falaba onte alguén, o sea, un alimento caro, vale, pero precisamente porque é caro para o consumidor ten que ser de calidade. Bueno, vos aseguro que non vemos auténticas desfeitas, tanto nos bares como nas vendas directas dos paisanos, o sea, como no estado de algúns cabritos, etc. Entonces, para producilo con esa calidade e ese precio e a un custo baixo para que che compense, a xestión do pastoreo debe ser moi eficiente. O sea, non confundades o noso modelo de ir pastoreando e non dar suplementación con que os animais non teñan que comer, vale? O animal, se queres que produzca, ten que comer ben. Como ten que comer ben? Pois facendo rotacións máis cortas, aproveitando brotes, cando metes unha semana en un sitio malo, metelos despois 2 en un sitio bon, para que recuperen, ese tipo de traballo, vale? Ese é un traballo de gandeiro, realmente é o traballo que a mí me gusta facer, pero que unha cousa que che guste, outra cousa que podes vivir del, ese tipo de cousas, vale? Entón, para mí é un traballo moi bonito, ese desde a gandería, é un traballo no que realmente os galegos eu creo que somos expertos, vale? Temos aí un gen moi bon para facer iso, pero non hai que olvidarse de que se non suplementas, o pastoreo ten que ser fetén, vale? E despois, por último, para nós, moitas das cousas que fomos aprendendo foi variando co tamaño do rebaño, vale? Entonces, é distinto ter 4 cabras para que sexan cortacésped na casa, vale? É distinto, de feito foi como empezamos, había unha silveira moi grande ao lado da casa. É distinto de ter 20, 30 como complemento dunha gandería de vacún para que non teñades silvas nos prados e non teñades que estar desbrozando todos os anos para a PAC, vale? Moita da vegetación que deixa a cabra a vaca e que é espontánea, a cabra o come e non vos dá ningún traballo hasta 20, 30 animais, vale? É distinto ter un rebaño de 100 cabras ou de 400 cabras, vale? As formas de traballar e todo iso van cambiando, vale? O tipo de peche, para nós unha das cousas que máis me costou nesta aventura, digamos, foi ir modificando o chip, vale? Bueno, a min e a Yoli tamén, por exemplo, o de pasar de pensar a nivel individual a rebaño, vale? Non só está gorda fulanita, senón está gordo o rebaño, é un chip que che costa moito cambiar, vale? Os gallegos generalmente cuidamos animal individual. Ten que estar gorda no selva, unhas nomes por aí, que tío sabes. A tintina, ten que estar gorda a palomita, ten que estar gorda non sei que.
a decir, no, teño o rebaño en bon estado ou non teño o rebaño en bon estado, e se hai unha que está mal ese día, te olvidas dela, porque é unha en 100, non é a fulanita, vale? Entón, ese tipo de cambio, ou o cambio do tamaño do peche, do cobertizo, de poñer unha lona de 4 metros con 4 cordóns a un carballo, a intentar crear unha superficie de 80 metros cuadrados que sexa transportable, que a poidas cargar no maletero dun Vitara, e que a poidas mover en unha hora, un día chovendo no inverno, aí sí que xa empeza, ainda que intentamos ser low-tech, eu vos garantizo que me pasei tardes lendo sobre estruturas metálicas, estruturas en arco, superficies tensiles, cousas que utilizan para outras cousas moito máis grandes e importantes, para ver como conseguir aguantar ali unha lona con 4 ferros, vale? E que fose transportable. Entón, ese tipo de estruturas cambia moito según o tamaño do rebaño. Penso que coñecer eso tamén xa forra moitos disgustos, vale? E aí ahora sí que xa... Perdoade que fose tan largo como Eloi, casi. Pero que... No, son antivacunas, solo nas cabras, atención. Que non vayades sacar por aí un titular. Eu son antivacunas, pero son as cabras. Solo facemos as 2 desparasitacións, realmente non intentamos que non haxa vacunación, non facemos ninguna. Hai a vasquilla, que é a que a xente suele vacunar, hai tamén a neumonía, que tamén suele vacunar. Nosotros non vacunamos en ningún dos casos. A vasquilla, se non faz cambios bruscos de alimentación, non pasa nada, vale? Pues, generalmente, de feito, advertimos bastante aos nosos clientes, porque xa temos tido algún disgusto, porque levan un animal dos nosos, eles non saben que non está vacunado porque asumen que todo o mundo vacuna, vale? Con un cambio brusco de alimentación, pois un día, como están moi contentos co animal, lle levan unha carretilla de berzas, moi típico aquí, non? E iso lles genera a vasquilla, porque a vasquilla é un cambio brusco de alimentación, e morren, claro. Entón, se non faz eses cambios bruscos de alimentación, a vasquilla non che afecta. A outra que soles vacunar é a neumonía, vale? Neumonía, nosotros temos no exterior, sí que temos casos que temos tido algún verán de neumonía, de feito, unha das cousas que nos preguntan sempre é por que temos tantos machos, vale? Hai sempre a discusión de cantas femias che cubre un macho, vale? Nosotros temos un ratio moi alto, temos 10 machos ahora mismo, creo, entre 5, digamos, adultos e 5 en formación para 100 cabras, ou seja, é unha tasa moi alta, vale? Por que? Porque che ven unha neumonía mellor te quedas con 3 ou con 2 ou con 1, vale? Pero non vacunamos. As neumonías, os casos que nos viñeron en estes anos foron un ano ou 2, e viñeron suelen ser a finais de agosto, días de moito calor, con noites moi frías, o cambio moi brusco de temperatura, e se afecta incluso a machos adultos que podes ver que están como toros e que están no exterior, vale? Entón, ese cambio brusco a veces se afecta. Os cabritos, algún ano nos ocurriu, pero moi pouco. Para min afectoulles máis os machos grandes, sí. Pero, bueno, depende un pouco, pois eso, como sexa a noite ese día, como este a cobertura de arbórea, como hai moitas variacións. Sí. Naquela parcela na que se cerrou con tela metálica, estuveron permanentemente, suplementábalas con algo, metíalas e sacábalas ou que pasaba? Temos que ir pechando a ponencia de Miguel, a quen agradezo especialmente a capacidade de concisión e de... porque é moi difícil con toda a experiencia que leva, que nos traslade estes datos tan interesantes. Queda unha pregunta última, despois daremos paso a mesa redonda na que coñeceremos o caso proxecto de Lucía de Castroverde, máis de Suso, e despois aí tamén teredes a oportunidade de facer máis preguntas. Iache preguntar pola estructura. O sea, usades unha estructura tipo túnel, non? Sí, teño algunha foto por aí, despois volas enseño cando poidan falar o resto de ponentes, pero probamos con tipo túnel, sí, pero realmente nós estamos probando constantemente, e depende moito o que vos decía do tamaño do rebaño, vale?
Entón, probamos moitos tipos de estrutura metálica. Ao final, ahora mesmo estamos traballando con lonas PVC, estilo os toldos das festas, como este, non? Os arcos suelen ir ben, o problema dos arcos é o transporte. O sea, con 4 arcos podes casi cubrir esta superficie, vale, para cabras, non para persoas. Entón, simplemente que non lles chova no lombo de noite, para que teñais unha idea moi gráfica. Non fai falta que este polos lados, non fai falta, simplemente que non chova de noite. Eu sempre digo de noite porque lles gusta, eu penso que o entendo así, que lles gusta dormir secas, vale? Que é cando suelen, porque se están comendo e se están movéndose tal, non perden tanto frío ca humedade. Entón, normalmente facemos 4 arcos de invernadoiro, unha lona de PVC por arriba, e tensamos os arcos con uns cordóns nos extremos. Vale? Non os clavamos no chan os arcos. A veces, se ven un temporal, tens que ir repasar tensores, etc. Pero estamos probando con outros sistemas porque o problema dos arcos é que son moi malos de transportar. O sea, diréis, bueno, un arco, 4 metros, de 6 metros, tal, pero eso non colle nun remolque. Non colle nun remolque dun coche, me refiro. Por iso vos decía o de low tech. Eu non podo cargar nun camión, nunha caixa dun camión. O sea, porque cambio os arcos son mellor pois cada semana, cada 2 semanas, cada 6 semanas, cada 3 semanas. Entón, ten que ser algo que poida mover moi fácil. Entón, agora estamos intentando facer estruturas parecidas ás tiendas estas dos beduínos. Teño por aí fotos, despois te enseño. Que son máis fáciles de transportar porque só tiras as lonas e os ferros que os soportan son da altura deste altavoz, máis ou menos. E iso sí que o podes cargar nun remolque pequeno de coche e andar polo monte con el, tamén ao lombo, que a veces te toca.